Estes orzamentos son os malos orzamentos para o noso país. Son os orzamentos desenfocados. Eu creo que o concepto que para o Grupo Común da Esquerda define estes orzamentos é que son os orzamentos da resignación, da falta de ideas, da falta de iniciativas, da falta de propostas para enfrontarse aos problemas que hoxe ten o noso país. Vou facer unha pregunta. Que hai nestes orzamentos para os traballadores e as traballadoras do sector industrial amenazados de peche das súas empresas? E eu digo, nada. Son orzamentos de resignación porque nun momento en que todos os expertos din que é necesaria unha política fiscal expansiva para combatir a desaceleración actual e a amenaza da recesión que está aí, que fai unha política fiscal expansiva, o goberno galego non o fai. Porque, a pesares do discurso do conselleiro, o orzamento medra o mesmo que o PIB nominal, e iso é un orzamento neutral, que non vai impulsar o crecemento. Os orzamentos mostran unha eiva preocupante que o conselleiro debería de explicar. E é que para o ano 2019, pero tamén para o ano 2020, todo o crecemento da economía galega depende da demanda interna. Isto é, dos salarios, das pensións e, importantísimo nun debate orzamentario, do gasto público. No ano 2019, según as cifras que acompañan o orzamento, a demanda exterior vai recortar un punto o crecemento do PIB. E no ano 2020, a aportación do sector exterior vai ser negativa. Todo o discurso do modelo de crecemento sano, todo o discurso da apertura da economía galega ao exterior se concreta en que a aportación do sector exterior ao crecemento do PIB en 2019 moi negativa e en 2020 negativa. Vou dicirlo claramente. O conselleiro fai un truco, un xogo escondendo as cifras por debaixo do que son as variacións dos precios. É un xogo de trileiros. Non se pode comparar orzamentos de 2020 con orzamentos de 2009 en termos nominais, que é o que fai o conselleiro. Non é certo que o gasto público en Galicia no ano 2020 recupere os niveis previos á crise. Eso non é certo, porque en economía, para comparar variables, hai que facerlo en termos reais, en euros constantes, en valores comparables. E para iso hai que descontar a inflación. E eu vos vou dar a cifra que rebate o discurso do orzamento. En termos reais, descontando a inflación, o gasto para o ano 2020 está 2.000 millóns de euros por debaixo do que había antes da recesión. 2.000 millóns de euros que se concentran no 80% en sanidade, en educación e en políticas de emprego. Non é certo que estos sexan unos orzamentos donde hai máis gasto social que nunca na nosa historia. Faltan na sanidade e na educación 900 millóns de euros para ter, en termos reais, a mesma dotación que antes da recesión. Digamos que é unha resignación de facer un orzamento expansivo que ten que ver co prexuicio ideolóxico neoliberal que impregna ao goberno do Partido Popular en Xeral e en Galicia tamén. Porque non é un problema de recursos, sino de cantos recursos xestionan o sector público. Antes da recesión, os recursos da Xunta de Galicia, o que xestionaba a Xunta de Galicia, equivalía ao 18,4% do PIB do noso país. Os orzamentos do ano 2020, comparando a cifra do orzamento e a cifra do PIB estimado para o ano 2020, esa porcentaxe se coloca por debaixo do 15%. Faltan 3,5 puntos de PIB para que a Xunta xestione o mesmo nivel de riqueza que o facía antes da recesión. Como o PIB está en 60, o PIB estimado pola Xunta para o ano 2020 está en 68.000 millóns de euros, estos 3 puntos equivalen a 2.400 millóns de euros menos, nos que se encolleu o peso do público na economía galega. E non é unha cuestión de ingresos, é unha cuestión de ideoloxía.
como se pode decir, ao mesmo tempo que se recorta e que aumenta a débeda, que hai espacio e lugar para rebaixas fiscais? O Partido Popular de Galicia acata a disciplina reaccionaria en termos impositivos do Partido Popular Estatal, que anunciou Casado que iba a suprimir o imposto de patrimonio e o imposto de sucesións. A Xunta de Galicia o fai na práctica. Vou dar un dato. A Xunta acaba de decir que vai levar a base mínima do imposto de sucesións de 400.000 euros a 1 millón de euros, o cal exclúe prácticamente a todo o mundo de pago de impostos, pero non explica que unha persoa que teña unha familia que está en bens gananciais, que é o 95% das familias no noso país, esa persoa pode heredar primeiro o pai e logo a nai ata 2 millóns de euros, ademais da vivenda habitual. Canto vai pagar unha persona que herede 2 millóns de euros ademais da vivenda habitual? O mesmo que unha persona que herede 15.000 euros. Eso cumple o principio constitucional da equidade do sistema fiscal e de que cada un aporte ás contas públicas en unha súa riqueza. Que unha persoa que herede 2 millóns de euros tribute o mesmo que unha persoa que hereda 15.000 euros. Nós pensamos que esta estrategia de rebaixas fiscais para os ricos ten como orixe esa idea neoliberal de fomentar a riqueza privada sacando de recursos ao sector público necesarios para prestar os servicios para a maioría social. Por lo tanto, estes orzamentos os vamos a ver con calma, as cifras concretas, pero nas súas liñas xerais teñen o desacordo do